A Xunta continúa dando pasos para consolidar Galicia como rexión de vanguarda das novas tecnoloxías, a través da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia e cun traballo transversal. A comunidade galega leva 15 anos avanzando neste eido. E queremos que sexa tamén unha referencia no eido da ciberseguridade, por eso estamos a construir este centro que, como poden apreciar, será un edificio icónico e sustentable aquí en San Cibrao, que dará servicio a toda Galicia, alén da nosa comunidade, en materia de ciberseguridade. Terá espazos dedicados a monitoreo e seguimento de incidentes de ciberseguridade, a innovación, a espazo tamén para traballar coas empresas especializadas en ciberseguridade e atracción de talento, e tamén unha parte dedicada á formación e docencia en materia de ciberseguridade. Lembrou tamén que grazas á fortaleza de contar en Galicia coa sede da Axencia Española de Supervisión da Intelixencia Artificial, estamos en situación de atraer cada vez máis empresas especializadas en IA. Eu como alcaldesa non podo estar máis que agradecida desta inversión que se fai no Concello de San Cibrao, pero que é moito máis que o Concello de San Cibrao, unha inversión que fai a Xunta de Galicia, agradecer por suposto ao presidente Alfonso Rueda por contar ou querer que o Centro de Ciberseguridade de Galicia se instale en Ourense, non? Se instale nun Concello de Ourense e que sexa o Centro de Ciberseguridade para todo Galicia, non? Creo que é unha referencia, unha instalación punteira, creo que é unha decisión tamén punteira que non outras comunidades o van a ter, e que nos vamos a poder exportar e importar talento dende aquí, dende Ourense.